aún lle molesta profundamente que en vez de vir aquí a plantear o que van a hacer vostedes, porque estos argumentos somos correctos, veña o que veña a portavoz do Partido Popular a tratar de volcar a súa frustración por non ser elexida polo Partido Popular como voceira cando tuvieron que sustituir a imputada e volque a súa frustración na oposición intentando de facer argumentos absolutamente falaces. O primeiro argumento falaz é mezclar toda... Mire, por favor, se me deixe a falar, señora Paula Prado, xa sei que non falo con usted por teléfono, que é a única forma de telecomunicar con usted, pero se me deixe a falar, plantexo que vostedes, para justificar o ataque ás emendas de oposición, mezclan todas as emendas de oposición como se fosen unhas temas intercambiables. Mira, cada grupo ten as súas criterios, pero vou a desmontar cada un dos seus argumentos. O primeiro é que vostedes se preocupan polos planos de emprego. 54% de rebaixa nas políticas activas de emprego desde que chegaron vostedes ao goberno. E non pode plantexar que son iguais os seus planos de emprego baseados, por exemplo, en repartir miseria en base a escuelas taller ou en base a que se contrate os perceptores da risca polos concellos para aprender albañilería, que todos saben que albañilería os vai sacar da lista de desemprego, que os planos de emprego que propón a Alternativa Galega de Esquerra para, por exemplo, cubrir plazas nos servicios sociais que tanto necesitan, que teñen que atender un incremento de demanda coa baixa de plazas provocada polas políticas do Partido Popular. Fala vostede de que son un goberno responsable e, polo tanto, incrementan a partida da risca. Pero non di unha cousa. A incrementan co que lle quitan a promoción de emprego ou co que deixan de gastar en dúas partidas que son fundamentais. Datos contrastados. Dos poucos datos que entrega o goberno. Execución do orzamento 2013. 54% de execución da partida de emerxencia social. Dos 4,5 millóns deixaron de gastar 2 millóns de euros. E que neste país non hai emerxencia social suficiente para deixar no caixón 2 millóns de euros para emerxencia social. E que non existe. Outro dato. 500.000 euros para o Banco de Alimentos. Canto executaron no 2013? O 0%. Ese é o compromiso do Partido Popular coa xente que o está a pasar mal. Unha cousa son as palabras e outra cousa son os feitos. Ainda estou esperando que vostede me chame, como me dixo na comisión, para ir con vostede para que vostede me demostre que coñece a realidade social deste país. E eu me preocupo, porque se vostede coñece a realidade social e defende estes orzamentos absolutamente antisociais e que van contra a maioría, vostede é unha desplazada que é o peor que se pode ser nunha sociedade. E outra cuestión que vostedes plantexan encima da mesa que para non ser certamente preocupante. Defenden que vostedes son os grandes defensores das pensións porque somos, entre todas as comunidades do Estado, a terceira que inviste en complementar as pensións. Pero por que facemos iso? Porque temos as peores pensións do Estado. E non é por unha cuestión bíblica que teñamos as peores pensións do Estado. Temos as peores pensións do Estado porque durante 30 anos gobernou o Partido Popular que condenou os traballadores deste país aos peores salarios do Estado e, polo tanto, as peores pensións do Estado. Polo tanto, non é que vostedes sean magnánimos, é que teñen que compensar as políticas de fraude aos traballadores que fixeron durante todo este tempo. E, ademais, vostedes actúan contra a pobreza. Claro, actuar é para vostedes facer un estudio. Mire, actuar contra a pobreza é eliminar eses 18.000 fogares que hai neste país con fillos menores que están en exclusión severa. 18.000 fogares. Que van a facer vostedes con eses 18.000 fogares? Dades unha renta de inclusión social que son apenas 400 euros, 365 para toda a familia, que ademais ten máis control que o que teñen vostedes como membros do Partido Popular. Porque terán que vostedes que explicar como é posible que os perceptores da risca para unha familia vayan a sobrevivir con 365 euros e que ademais, por percibir 365 euros, reciban controis casi mensuais nos seus fogares, que son moitos máis duros que os controis que reciben os membros do Partido Popular imputados por financiación ilegal. Ese é o modelo do Partido Popular, un modelo francamente injusto, pero sobre todo o que non pode facer a voceira do Partido Popular é vir aquí e falsear as cifras. Cal é a solución para a pobreza energética que pon encima da mesa o Partido Popular? 600.000 euros para a pobreza energética. Sabes canto se gastan vostedes en publicidade durante este ano para animar a xente a ter fillos?
1.400.000 euros. O mellor é unha política combinada, pasa frío e tenemos ter fillos. Parece ser que ese use un mecanismo, pero ese non é a solución para este país. A solución para este país é unha renda básica universal que chegue a todos os fogares. A solución para este país é eliminar esa reforma laboral que nos provoca salarios de miseria. A solución para este país é tomarse en serio a realidade social. E a realidade social aí fora é dramática e vostedes miran para outro lado simplemente porque teñen que defender a aqueles que os ponen no sillón do Parlamento. Moitas grazas, señora.